Miña santiña, miña santaza, miña cariña de calabaza, eiden prestarche, no, eiden prestarche os meus pendentes, eiden prestarche o meu collar, eiden prestarche, coro bonita, sema de prendes a puntear. Costureiriña cumprimenteira, sacha no campo, malla na eira, lava no río, vai apañar tosiños secos a antropinar. Así a mociña traballadora, os punteados de prendeora. Miña santiña, mal me quixere. Que me aconsella que tal fixere. Mans fidal, no, mans de... Señora. Mans, que? Mans de señora, mans fidalgueiras. Teñen todiña las costureiras. Bocas de reina, corpo de dama, compre ya sé de foxen da lama. Ay, rapaciña, ti te lo teo. Sedas que durmen en trocenteo. Fixir da lama que nace unela, Dios cho perdoe. Prove, Manuela, lama con honra non mancha nada, nin seda limpa honra emporcada. Miña santasa, non sos comprida, dicindo cousas que fan ferida. Faleime solo das muiñeiras, daquelas voltas revirandeiras, daqueles puntos que fan agora, de fora dentro, de dentro a fora. Costureiriña do Carballal, colle unha agulla, colle un dedal, cosi os buratos deses teus cos, que andar rachada non manda Dios. Cóseme, niña, tantos furados, e ora non penses nos punteados. Miña santasa, miña santiña, nin teño agulla, nin teño liña, que a lona feira roubou-me un majo da faltriqueira, dicindo, as perdas dos descoidados fan o lotiño dos apañados. Costureiriña, que a majos trata, alma de cobre, collar de prata. Mocidez rindo, velle chorando. Anda, maniña, coida do gando. Coida das ervas do teu herbal. Terás agulla, terás dedal. Deixa de as ervas, que o que eu quería era ir cal todas a romería e ali con aire dar cada volta, os ollos baixos, a perna solta, pes liseiriños, corpo dereito para santiña, non lle dou xeito. Vos dende arriba, anda correndo, face de os puntos que eu a deprendo. Anda que peno polos penares, mira que o pido chorando a mares. Oida, mi niña, oida que chora. Ai, por que queres ser bailadora? Que cando durma no campo santo, os inimigos farán de espanto, bailando en riba das ervas mudas, o son da negra gaita de xudas. E aquel corpiño que noutros días tanto truara nas romerías, o son dos ventos máis desatados, rolará logo cos condenados. Costureiriña, nei de ser nei, quen che deprenda tan mala lei? Miña santiña, miña santasa. Eso era, joder. Miña santasa, miña santona. Ollos de meija, cara de mona. Por nei de porcho os meus pendentes, por nei de porcho o meu collar. Xa que non queres, xa que non sabes, ha de prenderme a puntear.